Hoxe, 5 de xuño, é o Día Mundial do Medio Ambiente e mentras o goberno municipal está a facer actos propagandísticos ca entrega de flores, nós dentro do BNG o que queremos é denunciar as atrocidades que está a permitir e que está a facer. Poderíamos falar, por exemplo, da cantidade de lixo que se acumula nas zonas verdes e que a semana pasada pois un grupo de militantes do BNG pois facíamos precisamente unha limpeza por esta razón. Poderíamos falar tamén da contaminación ao río Rato na Garaballa, onde dentro do propio BNG chegamos incluso a denunciar ante o Seprona despois que nos organismos municipais non se fixera absolutamente nada. E hoxe temos aquí outra aberración, non? Esta urbanización que se vai facer aquí nas Amasas, outra vez, outro gran impacto que se fai sobre o río Miño, onde nunha zona na que había pois carballos e casiñeiros centenarios, pois está xa empezando a ser arrasada polas excavadoras, igual que o foi no seu día na zona onde se atopa o hipermercado, ou igual que foi o día que se colocou unha gasolineira, e que nos parece realmente calamitoso e que un plan xeral que foi aprobado cos votos do PP ou do PSOE, co voto en contra do BNG, pois agora ten estas consecuencias tan prexudiciais para o entorno e para o medio ambiente de Lugo.